Sabías que tal día como hoxe do ano 1936 é asasinado polos fascistas o intelectual Alexandre Bóveda, un dos galeguistas máis relevantes. Tralo alzamento fascista, foi acusado de traizón e condenado a morte. No xuízo verbalizou unhas palabras que o erixirían como un emblema histórico do galeguismo. A miña patria natural é Galiza. Amo ferventemente, xamais a traizoaría, aínda que se me concedesen séculos para vivir. Adoro até máis alá da miña morte. Se entende o tribunal que por este amor entrañábel, debe de me ser aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puiden por Galiza, e máis faría se puidese, se non podo, até gostaría de morrer pola miña patria, baixo a súa bandeira desexo ser enterrado. Na data da súa morte celébrase actualmente o Día da Galiza Mártir.